por ciudadanos. Como no nos movamos, nos van a cortar enseguida a Crespo. Así que esto es lo que di a coordinadora en representación de todos nosotros. Amigas, amigos, compañeros, compañeras. Hay pocas semanas M. Rajoy afirmaba que no había dinero para subir las pensiones. Las personas pensionistas respondemos a indo a rúa. Las grandes manifestaciones del 22 de febrero y del 17 de marzo obligaron al gobierno a romper el tope del 0,25%. Podéis estar satisfeitas porque a vosa loita, a vosa dignidad, a vosa firme determinación que fixo que casi 3 millones de pensiones suban un 3%. En estos meses comprobamos que la movilización amplia, unitaria, persistente, continuada, es el único camino para defender los derechos de la mayoría social, los trabajadores y trabajadoras, las mujeres y las personas pensionistas. Celebramos esta victoria en la lucha por la defensa del poder adquisitivo de las pensiones y al mismo tiempo sabemos que con aprobación de estas medidas insuficientes, el Partido Popular quiere desmovilizarnos. ¡Ollo! Mas las nuestras reivindicaciones ainda no fueron satisfechas. No año 2018, más de la mitad de las pensiones perderán el poder adquisitivo. Ya lo van perdiendo desde hace muchos años. Desde que me subí ahí, a mí no me subieron nada. Menos de una de cada tres pensiones de viudez se beneficiará la suba anunciada que la ley ya establecía para el año 2003. Manténse a aplicación del índice de revalorización de las pensiones. Segundo, a autoridad independiente de responsabilidad fiscal, AIREF, o 0,25%. Aplícase até o ano 2023. Outros organismos estiman que deica o 2038 ou 2060. Por iso, é necesario continuarmos coa movilización para que, por lei, todas as pensións suban tanto como o IPC e por riba do IPC as máis baixas. Ademais, exiximos a derogación da reforma das pensións de 2011 aprobada por Rodríguez Zapatero e a comparsa e a de 2013 aprobada por M. Rajoy. Reivindicamos a blindaxe das pensións na Constitución para garantir o mantemento do poder adquisitivo. Por último, reclamamos a anulación da reforma laboral de 2012 que precariza as condicións de traballo, que reduce os salarios, que aumenta a tasa de explotación e limita os ingresos por cotizacións sociais do sistema da seguridade, da seguranza social. Isto é lisa unha esclavitud. Denunciamos tamén o proxecto para un produto paneuropeo de pensións individuais que a Comisión Europea entregou o ano pasado no Parlamento Europeo. A Comunidade Europea quere baixar as pensións públicas en toda a Europa e sustituílas por plans privados de capitalización. A Comisión Europea propón desgravacións fiscais para as rendas máis altas, os que poden investir en plans de pensións privados, e alenta a creación de activos financieros tóxicos. A Comunidade Europea busca reducir a protección social pública e solidaria para facer medrar os mercados de capitais. O Modepen e a Coespe presentarán mocións rexeitando a proposta
dos concellos galegos en o reino da España para despois facelas chegar á Comunidade Europea e ao PEI. E seguimos defendendo tres cuestións que vemos fundamentais. Primeiro, a reforma integral do sistema público de pensións para facelo máis xusto e redistributivo. Segundo, que a sociedade participe nun debate aberto sobre o mesmo. E terceiro, presencia dos e das pensionistas na mesa de negociación, que debe ser necesariamente unha fórmula distinta a do Pacto de Toledo, presidido por unha insigne estúpida, xa que debe ser necesariamente unha fórmula distinta. O Pacto de Toledo é obsoleto tanto por os seus objetivos como por a súa representación. Amigas, amigos, compañeiros, compañeiras, a mobilización en defensa do poder adquisitivo e do sistema público de pensións continuará a seguirmos hasta conseguirnos todas as reivindicacións pendentes. Viva a loita das persoas pensionistas. Viva. Non o producto paneuropeo de pensións individuais. Que non se rompen a túa pensión. Que non se rompen o futuro. Adiante, adiante. A loita continuará. Vamos.
porque falou da vida, de moita xente, da maioría das sociedades, non? Porque a maioría das sociedades non están nos parlamentos, non viaxan de aeroporto a aeroporto, sino que traballan en traballos manuais, con ruído, con problemas musculares, con problemas óseos, con aspirando fumes. Esa xente non sae nos medios de comunicación. E o traballo invisible das mulleres non sae nos medios de comunicación. E porque ela falou iso, porque viviu iso, por iso nos emocionou. Outro aplauso, por favor, para ela, porque representou a clase traballadora, porque representou as mulleres. Ben, a min quédame agora. Boa parte do que pensaba dicir está no manifesto do Modepen na, da coordinadora. Daquela, eu vou tratar tres cuestións que me parecen importantísimas para a nosa loita. A primeira é explicar por que debemos continuar a movilizarnos e por que a nosa movilización aínda lle faltan meses, senón anos. E imos continuar movilizándonos. A segunda cuestión que quero explicar é quen son os nosos inimigos. Quen quere acabar coas pensións públicas para sustituir por fondos privados de capitalización. E a terceira cuestión que quero explicar é por que, cando remate esta concentración, unha delegación do Movemento Galego en Defensa das Pensións Públicas vai presentar esta moción que teño aquí no rexistro do Concello. Primeira cuestión, por que será necesario que continuemos a movilizarnos durante meses? Explicouno antes Antón. Hai unhas poucas semanas, Mariano Rajoy e Fátima Báñez dixeron que as pensións ían subir o 0,25% porque non hai cartos para máis. E sabedes que en resposta a esa suba ridícula que consideramos un insulto, ocupamos as rúas, ateigamos as prazas e conseguimos virarlle o pulso ao Partido Popular, a Mariano Rajoy e a Comisión Europea. E iso é moi difícil. Parádevos a pensar un momento. Cantos anos, senón décadas, hai que un movemento social non consegue facer rectificar unha medida importante do goberno? Que difícil é conseguir unha subida de 20 euros nun convenio colectivo? Pois vos conseguistes que máis de 3 millóns de pensionistas no ano 2018 pensan que a súa pensión vai subir un 3%. Fostes vos, coa vosa movilización, as que conseguistes que Mariano Rajoy, que o Partido Popular, tivesen que sentirse derrotados. E iso é un éxito da movilización popular. Sabemos de sobra que cada dereito, cada pequeno dereito, é o resultado de décadas, de séculos de organización e de loita. E comprobámolo hai poucas semanas, cando Mariano Rajoy viuse obrigado a rectificar e decidiu que 3 millóns de persoas de pensións subirán un 3%. Pero sabemos tamén que o obxectivo fundamental desa medida é dividirnos e desmovilizarnos. Cal é a realidade? A realidade é que o índice de revalorización das pensións segue sendo legal. E iso que vai implicar? Vai implicar que no ano 2019, que no ano 2020, que no ano 2021, que no ano 2022 e que no ano 2023 como mínimo, 9 millóns de persoas pensionistas verán como as súas pensións perden poder adquisitivo. Esa ameaza segue aí. Polo tanto, dentro de 8 anos, 9 millóns de persoas pensionistas
podemos ser moito máis pobres. Para que iso non aconteza, só hai un camiño, e ese é o camiño da mobilización. O Partido Popular aposta a que nos cansemos, aposta a que nos movilicemos, aposta a que abandonemos as rúas e as plazas. Non o imos facer. As persoas pensionistas imos continuar nas rúas, imos continuar nas prazas até acabar, ata que se consigamos a derrogación das reformas das pensións de 2011 para que o dereito á xubilación aos 65 anos estea vixente, e imos continuar nas rúas ata conseguirmos a derrogación da reforma das pensións de 2013 para acabar co índice de revalorización das pensións. A Comisión Europea propón que se cree un producto financiero
que no futuro, en moitos países europeos, as pensións públicas van ser insuficientes. E propón que esa insuficiencia se complete con fondos privados de capitalización. Se permitimos que se aprobe este producto, en toda Europa, poco a poco, os fondos privados de capitalización irán sustituindo os sistemas públicos de pensión. Queremos promover, dende o Movemento Galego en Defensa das Pensións e dende a Coordinadora Estatal, un movimento que lles faga chegar a señoras e señores da Comisión Europea e do Parlamento Europeo, que lles faga chegar a voz do povo que di: non queremos fondos privados de capitalización, non queremos fondos privados de capitalización que benefician a rendas máis altas. O deber da Comisión Europea é recomendar aos Estados fortalecer os sistemas públicos de pensións e garantir a suficiencia das pensións. E por iso imos presentar agora esta moción no Concello de Vigo, en decenas de concellos galegos e en 200 concellos en todo o Estado. Ben, e remato xa. A nosa loita continúa, haberá máis convocatorias, haberá máis movilización. ¡Viva a loita das persoas pensionistas! ¡Adiante, adiante e adiante! A que conseguimos a derrogación de 2011 e da reforma das pensións de 2013. E abaixo o Producto Europeo de Pensións Individuais. Nada máis, muchas gracias. Son máis privatizadores que o Partido Popular.